Espazo aberto. O fío que nos une a través da palabra. Falamos con o programa de entrevistas. De Espazo Aberto. Hoxe temos o prazer de estar con David Gesteira, historiador e divulgador galego. É o creador do podcast Descifrando a Historia e tamén autor do libro A Historia de Galicia en 30 obxetos. Neste libro, David conta a historia de Galicia dunha maneira diferente, xa que a explica a través de obxectos do día a día que foron importantes ao longo da nosa historia. Ao longo desta conversa falaremos sobre historia, divulgación e do proceso de escribir un libro. David, para comenzar, para a xente que aínda non te coñece, quen és e por que che gusta tanto a historia? Bueno, antes de responderche, gustaríamos felicitarvos ao vosso profesor e a vos por esta iniciativa que está moi ben. Gústame moito que fagades estas cousas. Por que me gusta a historia? A mí empezou a gustar a historia en secundaria, en segundo de ESO, non sei de que cursos sodes vos, pero foi porque unha profesora que tive me fixo ver as diferentes formas de vida que houve antes de chegar a nós, e tamén de como nós a día de hoxe vivimos é consecuencia sempre do pasado, de todo o que a xente loitou e demais. Por exemplo, que vos estedes aquí con educación na educación pública é consecuencia da loita dos vosos antepasados. Iso, por exemplo, nunca hai que olvidar e hai que terlo sempre en consecuencia. Entonces, a min iso todo chegoume moi adentro e dixen, pois eu creo que podo estudar isto e saber máis, investigar máis sobre o noso pasado e poñelo en valor. Iso é todo. A verdade é que é moi interesante que gracias un profe fora esa paixón pola historia. E xa que estamos a falar de historia, como se che ocorreu facer o libro de A Historia de Galicia en 30 obxetos? Pois mira, tamén por un motivo de que moitas veces nós no decorrer do día a día non nos fixamos no noso entorno. Vos o mellor estades na vosa casa, ou estades na vosa aldea, ou estades no centro da cidade onde vivades e, pasades por diante de cousas que son históricas e non vos dades conta. Por exemplo, non vos dades conta de que o mellor un hórreo pode ser histórico, un cruceiro pode ser histórico, non vos dades conta de que tamén pode ser histórico un carro antigo dos vosos profesores, dos vosos avós, dos vosos avós que non sei se tenden na casa ou se teñen os vosos avós, non sei se visto, por exemplo, non? E todo iso todo é o que fai que a mí me dera por escribir o libro desa maneira, é dicir, que a xente saiba ver nas cousas do día a día historia. Esa é a finalidade, vale? É dicir, que a xente identifique, que vaya pola rúa e diga, pois no libro este vin que é importante un hórreo, e que se den conta da importancia histórica que ten, basicamente. É dicir, relacionar obxecto con historia. Eu a verdade que preparando podcast, quedeime pensando, dixen, ostras, en verdad, hai máis de 30 obxetos. Para ti foi fácil elixir esos 30 ou...? Foi moi complicado. Non, é que podería facer 100, é dicir, hai moitas cousas das que podría falar, pero ao final trátase de divulgar e non ser moi pesado, sabes? É dicir, se eu me poño aí a falar de 100 obxectos aí, un libro así, a xente ao mellor non le tanto. Eu quería que fora un libro dinámico, que xente da vosa idade, e máis maior tamén, pois o collera e o lera, e sin máis. É dicir, que fora algo simple, fácil de ler. Hai algún mito sobre a historia de Galicia que che gustaría desmontar? Sí, claro, o de que sempre que, non sei se vos o escuitaste, porque o mellor ainda sodes novos, ainda non estudiastes historia de todo, que é que Galicia permaneceu, sempre se dixo que Galicia permaneceu illada, que non chegaron influxos, que aquí tardou en chegar certas cousas da modernidade, non? E é prácticamente mentira. É dicir, iso ao final é unha concepción moi actual en función, da forma na que temos de concebir e de organizar o noso Estado, pero a Galicia chegaron fenicios, chegaron romanos, chegaron de todo o mundo, vale? E sempre houve moitas influencias culturales. De feito, Galicia fai miles de anos, estuvo falando xa antes de Cristo, comerciaba con barcas moi humildes, feitas con pel e demais, con Irlanda. E todo iso está atestiguado na arqueoloxía. Entonces, Galicia estaba, non sei quen o dicía, non me acordo ahora, se era un estudoso que dicía que Galicia non é que fora era o centro do mar. É dicir, que aquí chegaba, nós falábamos con Irlanda, con Inglaterra, con todos eses influxos, é dicir, ese mito é unha das cousas que máis me interesa. É dicir, Galicia nunca nin estará illada, porque formamos parte do mundo. O sea, Entón, aparte de escritor, tamén tes un podcast que podes escutar en Spotify que se chama Descifrando a Historia. Que che aporta o formato podcast que non che dea un libro?
Pois o formato podcast permíteme falar con xente moi interesante que sabe moitísimo de moitas cousas, de moitos temas. É dicir, eu ao final sei moi pouco de algunhas cousas, sei máis doutras, e falar con especialistas é o que me permite a min saber de máis cousas, dar a coñecer esas cousas dun xeito divulgativo, e xa vos digo que o podcast é tamén esencial. O que estás facendo vos aquí tamén vai ser moi enriquecedor, e cando crezades, estedes na universidade, ides poñer en valor, estou segurísimo, ides poñer en valor o que estás facendo aquí agora, na universidade ou cando teñades 25, 26, 27 anos, ides vos dar conta e dicir isto que fixemos en secundaria deunos unha experiencia increíble, porque aínda que pensedes que non, falar no micro como estades falando, con bastante soltura, e facendo entrevista como a preparastes e demais, é moi difícil. Gracias. Bueno, hai algún episodio de Descifrando a Historia ao que lle teñas especial aprecio? Non quero quedar nin ben nin mal, é dicir, gústanme todos, porque en todos, absolutamente en todos, falo con xente tan interesante que sabe tanto deses temas tan concretos que me quedo con todos, sí, non podo escoller un, a verdad. Moi ben. Ti esta pregunta así pa ver como fas ti, copiarte así un pouco. Ti, como é o proceso que fas para preparar un episodio dun podcast ou para escribir un capítulo dun libro? Pois eu, mira, no episodio do podcast eu creo que fago o mesmo que a vos, o que fixestes vos para esta entrevista. Eu investigo sobre un tema, poñome en contacto con esa persona, preparo as preguntas, preparo o guión, a introducción e todo como fixestes vos agora. Eu creo que non teño moito que dicirvos. E o tema do libro, pois aí tamén, pois en función do tema do libro, eu pois vou buscando información, e tamén vos digo, a información está máis alá de internet, non existen outros sitios nos que está a información, vale? É dicir, hai bibliotecas e demais, é dicir, parece que agora se a información non está accesible en internet non existe, non. Se buscades tamén hai libros en certas bibliotecas aos que podedes asistir e demais. Porque hai moita xente que dice, non, é que que pereza, que agora teño que ir a unha biblioteca, eu pensei que iba a estar en internet. Hai que ir, punto, é así. Para ir rematando, que consello lle darías a unha persoa nova como nós que se quere dedicar á historia ou á divulgación? Pois, consello, a ver, tedes que ter moita paixón por isto, porque é difícil o día de mañá se queredes ao mellor salir da carreira ou salir do máster e de repente ter un emprego estable e demais. É difícil e complicado, pero a mí merece unha pena, porque a pesar de que foron así uns anos de constancia e demais, ao final pois acabei logrando o que quería, que era divulgar e conseguir pois isto todo, non? Entonces iso, é isto que eu que dou, e non solamente de historia, senón de outras linguas, ou sea, de outras linguas, de outros temas. Sempre constancia, no que fagades o día de mañán, manted unha constancia, unha perseverancia, porque iso é o que vos leva a darvos, é dicir, non queirades, ao mellor, en 2 meses estar en X sitio. Non, iso leva un proceso moi difícil, é moi complicado, hai que traballar, hai que demostrar que se vale, etcétera, etcétera. Bueno, antes de nada, gustaríame facerche unha pregunta. A ti gustaríache facer un outro libro ou seguir escribindo, telo pensado? Sí, de feito, xa estou no proceso do seguinte, que vai salir, non sei, pero non este ano, ao mellor o que ven. Sí, vou seguir nese tal, e despois tamén vou ao mellor diversificar tamén máis no formato audiovisual, e a ver se pois podo facer algún documental o día de mañán e demais. Sí. Que interesante. David, moitas grazas por estar hoxe con nós e por compartir o teu tempo e todo o que sabes sobre a historia de Galicia. Recomendamoslle a xente que nos escoita que lea o teu libro, A Historia de Galicia en 30 obxectos, e que escoite o podcast Descifrando a Historia. Grazas tamén a todas as persoas que nos escoitades. Isto foi Espazo Aberto. Esperamos que vos gustase a entrevista. Ata o próximo episodio. Moitas grazas e ata logo.